Benvidos ao podcast Ondas Mur. Queredes saber cal é a orixe do noso nome e que queremos transmitir? As ondas Mur son as que transmiten as mulleres creadoras dun mundo inclusivo, igualitario e corresponsable. O noso programa é unha gran onda Mur que transmite información sobre todo o mundo da muller rural e urbana desta mancomunidade de Verín, feito para todos aqueles que teñan curiosidade por crear un mundo inclusivo, conciliador e corresponsable. Somos a onda base portadora de moitas ondas Mur para facelas chegar o máis lonxe posible dende o CIM, o Centro de Información á Muller de Verín. De onde sae o noso nome de Ondas Mur? Pois sae das coñecidas como ondas FM, frecuencia modulada, necesarias para emitir un programa de radio tradicional. Esas ondas FM, na súa definición, indícase que son unha modulación angular que transmite información a través dunha onda portadora variando a súa frecuencia. Pois nós somos esa onda portadora que transmite información. Son Sole Figueroa, en nome do CIM de Verín, douvos a benvida a Ondas Mur. Dende o CIM de Verín estamos cunha serie de programas nos que a temática base é a corresponsabilidade e todas as políticas e actividades que levan a cabo para poder acadar este reto na sociedade local e comarcal. Neste espazo de hoxe contamos coa concelleira de Benestar Social do Concello de Verín, Rosario Rodríguez, para pois empezar coñecendo un pouco os programas que teñen no seu concello relacionados coa conciliación e corresponsabilidade, así como a súa aplicación e resultados. E tamén imos falar con Blanca López, a coordinadora das actividades de conciliación. Estamos xa con elas, Rosario, Blanca, como estades? Hola, Sole. Ben, imos empezar contigo, Rosario, se che parece, porque, bueno, empezar un pouco que programas hai aquí no Concello de Verín para facilitar esa conciliación familiar. Bueno, pues en el Concello de Verín ya es sabido, porque es una trayectoria que esto nosotros llevamos con este grupo de gobierno desde el año 2015, pero también es cierto que ya existía anteriormente y lo que hemos hecho pues es mantener lo ya conseguido y que cada vez ha ido en aumento. Es decir, nosotros tenemos la ludoteca. El programa Ludoteca es un programa que luego Blanca nos explicará y nos dará más detalles de él. Vale. Es un programa amplio donde cubrimos, digamos, la conciliación familiar durante la temporada de vacaciones de los menores, de los niños. Y es con lo que contamos hoy día. En el Concello es el único programa que tenemos de conciliación. A ludoteca. La ludoteca. Vale. Casas Neno, por exemplo. No, Casas Niño no. Hablo de la ludoteca en general, luego Blanqui se separará cuando ella nos explique. La ludoteca tenemos las dos versiones, la ludoteca de Navidad, que se llama Ludo Nadal, y la ludoteca de verano. Vale. Que es más amplia porque ahí el periodo de vacaciones, pues lógicamente es mayor. Casas Niño no tenemos en el Concello y, bueno, contaremos en un futuro, esperemos que corto, pues con una guardería infantil, que esa sí está en proyecto. Ben, eso era unha das preguntas que tiña para facerche, porque buscando documentación, non, de as actividades e os elementos que tendes aquí para este tema, vexo que Verín, con ser un concello duns 14.000 habitantes, máis ou menos, non? Así falando, non tendes gardería municipal. Que pasa con este tema? Bueno, pues es verdad que hay veces que las cosas bueno, no sé, ya vienen mal desde el principio, porque es una demanda social que se ha tenido siempre en este municipio y ya el anterior gobierno del PP no fue capaz de ponerla en marcha y contaba con los apoyos del gobierno de la Xunta de Galicia y aún así tampoco fue capaz de traer nunca fondos, ni ellos tenían ahí un proyecto, pero que en realidad quedó encima de la mesa. Entonces es ahora cuando el alcalde de Verín, gracias a los fondos New Generation de la Unión Europea, pues es capaz de conseguir una subvención, bueno, no en su totalidad, pero de una cuantía elevada, y es ahí cuando ponemos ya pues el trabajo encima de la mesa y él está trabajando pues en ese proyecto, en esa ubicación. Bueno, pues que al principio hemos tenido problemas porque iba a ir en un sitio que para él, que es, digamos, pues la cabeza pensante de nuestro, que es el responsable de obras y es arquitecto, quería ubicarla en un sitio, pero al final no va a ser posible en ese sitio. Y la cambió de ubicación. Sí, de feito, escoite, bueno, o que leo, o que me documentei, é que iba a ser nos baixos dun colexio, ¿no? Exactamente, en principio él iba a poner ahí porque facilitaba, era a nivel, en el bajo, en este caso estábamos hablando del Colegio Público Princesa de España, sí. Pues ahí tenía una accesibilidad porque no contaba con escaleras y con nada, simplemente era una pequeña reforma que él tenía ya pensada en su cabeza, pero necesitaba unos permisos que al final, pues ahí los astros no se alinearon, entonces él decidió, perdón, sí. decidió ya desistir de esos permisos que le solicitaban, porque parecía que todo eran trabas, y creo, por lo que nos ha dicho, la va a poner en un entorno cercano a ese colegio, pero ya no va a ser en los bajos del colegio, va a ser Vale. en un sitio, bueno, pues municipal, totalmente algo independiente. De algo do territorio das piscinas ou algo así? Pues, sí, exactamente. Vale. La quiere ubicar ahí, pero ya no va a depender del permiso de la Consellería de Educación y bueno, de los permisos que les habrá que tiene que contar con ellos. Vale, perfecto. Axudas para comedor, por exemplo, hai dentro do Concello de Verín no que é a área que te levas ti? No. Vale. Ayudas para comedor no, no contamos con ellas, no. Tenemos Vale. ayudas de emergencia social, que estamos ahora elaborando una ordenanza también en el Departamento de Servicios Sociales, porque nunca existió tampoco en este concello una ordenanza que regule Vale. este tipo de ayudas. Y bueno, en un futuro, cuando tengamos la ordenanza, si las familias entran dentro de los requisitos, pues bueno, igual alguna ayuda de comedor se podrá dar. Pero bueno, eso ya todo dependerá de lo que rija la ordenanza y de las condiciones económicas de cada familia. Ben, como decimos neste espazo que facemos, estamos intentando coñecer pois o que hai dentro do Concello de Verín para poder pois chegar a esa corresponsabilidade, non? E por iso preguntamos. Imos tamén ao eido máis persoal. Queríamos coñecer a súa opinión, a túa experiencia, mellor dito, de si nesta sociedade actual somos corresponsables no cuidado pois, dos nenos, dos maiores, no fogar. Queríamos coñecer tamén a túa opinión como concelleira de Benestar Social aquí en Verín. Bueno, pues a día de hoy no somos corresponsables. La corresponsabilidad es un término que pienso que en la calle la ciudadanía no sabe bien qué se corresponde, o sea, qué significa, así como la conciliación es un término que ya viene de muchos años y bueno, pues está más en la calle. Si preguntamos a la gente de a pie, conciliar, saben perfectamente lo que significa, la conciliación también. La corresponsabilidad no saben, no saben. Yo, si me preguntas a nivel personal si en mi casa existe la corresponsabilidad, pues digo que no. Vale. Pues digo que no. Hai que ser sinceras. Como mujer digo que no. Es decir, yo trabajo en este concello, soy la consellera de Bienestar Social, pero luego voy a casa y el reparto no es equitativo. O sea, Vale. la corresponsabilidad es el reparto equitativo de las Sí. tareas entre hombres y mujeres, y eso no existe. Que conste que hemos avanzado mucho. En los últimos años se ha avanzado mucho. Algúns pasiños déronse. Pero todavía toca mucho, todavía que recorrer, y en un futuro igual nuestros hijos pueden que sean algo corresponsables. De eso también depende la educación. Tamén. O sea, no solo va a ser lo que les digas en casa, la corresponsabilidad tienen que entrar, pues, las familias, tienen que entrar los centros educativos y tienen que entrar las empresas para que la corresponsabilidad exista, si no, Tamén a conciliación no puede, no puede laboral e existir. familiar é importante. Eso Sí, es. totalmente de acordo. O que sí, bueno, dende os concellos sí que todo o que se poida facer en caso de no tema de programas e de actividades, pois sempre tamén poden axudar nesa conciliación, non? Sí, pero la corresponsabilidad hace que la conciliación, la corresponsabilidad bien aplicada haría que la conciliación fuera efectiva. Yo creo que la corresponsabilidad no es un tema de la administración local en sí, ¿vale? Es un tema cultural. Es un Vale. tema de la sociedad, no de la administración local. Es decir, la conciliación que nosotros intentamos hacer con los programas que luego Blanqui explicará, esa conciliación no es 100% efectiva porque no es corresponsable. Es decir, parece que los programas van dirigidos a que la madre, a que la Sí. madre pueda trabajar. Unha das partes. Claro, es una de las partes, pero no es todo. Non, evidentemente. Claro, no es la madre que pueda trabajar, no solamente concilia la madre. Y ahora estos programas, quien viene a apuntar a los niños son las madres, quien vienen a traerlos, bueno, vemos algún padre también, pero digamos que la conciliación ahora mismo no está siendo efectiva al 100%, digamos en términos de corresponsabilidad. Sí. Vale, porque no solo se intenta que la madre concilie, tiene que conciliar la madre y el padre. Entonces, por eso yo veo que ahora mismo los dos términos no van, a día de hoy en la sociedad no van a la par. Vale. Pero bueno, por algún lado se terá que empezar, entón, bueno, bueno, hay que empezar, efectivamente, hay que empezar primero por la educación. Yo empezaría por los colegios. Deberían ya implicarles, educarles en la corresponsabilidad y igual que hay, pues, bueno, pues jornadas de educación sexual, tiene que haber jornadas de eso, de conciliación familiar y corresponsabilidad. Ben, e despois tamén o que vexan na casa tamén. Claro, Os pais claro, son unha claro. parte importante Las familias, da educación. lo vuelvo a decir, las familias, la educación, el sistema educativo tenía que ir por aí. Bueno, pois aí temos o papel que asumen as administracións, aínda que sexa unha administración local, como neste caso o Concello de Verín, pa ir dando pasiños, non? Para ir podendo, poñendo esas pedriñas que fan falta para acabar construindo pois todo o que é a corresponsabilidade. E a conciliación pois é unha parte dela, evidentemente. Entón, bueno, ter esas actividades tamén importa para poder levar ese camiño. Si che parece, imos, xa que refericheste a Blanca, que tes aí ao teu carón, a coordinadora de actividades de conciliación, imos falar con ela para poder pois, coñecer todos estes temas dos que estamos falando. Ondas Mur. Despois de falar con Rosario, imos con Blanca López, que tamén a temos aquí connosco, como dicíamos, coordinadora das actividades de conciliación. Blanca, a ver, que servicios levas ti? Que nos podes contar? Bueno, como ben dixo Rosario, levamos a ludoteca, que son dúas ludotecas, antes tiñamos tres, tiñamos outra en Semana Santa, pero como eran moi poucos días non nos compensou, deixamos de facela, e logo temos o que é a ludoteca de verán, que a dividimos con un campamento urbano por as idades, vale? Vale. Porque a ludoteca de verán en principio era de 3 a 15 anos, pero os nenos estos de 11 a 15 como que vían eso da ludoteca para eles sí, que xa non non lles gustaba o término. Entonces decidimos facer de 3 a 10 anos a ludoteca, de 11 a 15 un campamento urbano, que Vale. sería o mismo que a ludoteca, o que pasa que lle cambiamos de nome e o que fan os rapaces é totalmente diferente, xa que son maiores A ver, a son maiores. idades distintas tamén. Sí. Entón necesitan outro tipo de atención. Outro tipo de actividades. Vale. E o Ludo Nadal, que sí que sigue con éxito tamén, e tamén é unha ludoteca tamén para conciliar. Contanos un pouquiño como foi a experiencia no verán. Sempre con éxito, vale? O que sí estamos notando é que temos cada vez máis nenos con necesidades especiales. Entonces sí que agora sí que temos que tomar medidas en esto, máis que nada por o tema do personal que se contrata, porque non temos personal que se poida adicar a estos nenos, entonces sí que temos que facer un hincapié en esto. E bueno, pero de todas formas sempre é un éxito. A ludoteca e o campamento, todos os veranos estamos entre 250 e 300 nenos. Con esto, Blanqui, o que quere decir es que la ludoteca cada año es más difícil dirigirla. Xa. Por el tema ya, pues, de las necesidades que van surgiendo. Es decir, pues hace 15 años pues era más fácil, pues porque no había esas necesidades en los niños. Y hoy día es verdad que cada año nos supone un cúmulo de problemas. Pues unos niños que, bueno, pues, Describídenos algunha situación, por exemplo, que bueno, Tuvemos nenos con TEA, un montón. Ajá. Tuvemos un neno con síndrome de Down. Claro. Entonces son necesidades, o sea, tuvemos algún neno complicadísimo que tú sabes. Es decir, tenemos que tener una ludoteca inclusiva y eso lo sabemos y queremos que sea así. Pero para llevar a la práctica, es verdad que supone superar unas barreras que tampoco estamos preparados todos para ello. Es decir, nos está preocupando, digamos, la salud, en este caso del niño. E eso foi é o problema que ahora sí que vemos cada vez máis. As necesidades especiais para atendelas Sí, dentro do que é o programa da ludoteca. E cada vez máis. Máis. E o que máis notamos é que cando cubren a ficha os pais sí que non o especifican ou non queren admitilo, pero despois sí que os monitores sí que ven. Claro, eso tamén é unha Claro, cuestión dos a ver, pais, nese lo que sentido. tenemos que concienciarnos es de lo que tenemos en casa. Claro. Es decir, todos tenemos en casa, bueno, pues, problemas de salud. Bueno, es que si no fuera así, quiero decir, Xa. que eso no discrimina ni por, Pero ni por una iso non é situación ni otra. limitante para Pero eso non é poder limitante, o sea, yo lo que quiero decir es que tenemos que naturalizar lo que hay en casa y asumirlo, Tamén. ¿vale? Para que todas las actividades tengan éxito hoy día, tú siempre tienes que asumir lo que tienes en casa. Sí. ¿Vale? Porque eso te va a beneficiar en todo. Es que en todo, tanto a nivel psicológico como de realización de que tu hijo crezca, como de eso, de admitir hoy día las particularidades de cada uno. Tanto eso, una enfermedad diagnosticada como una enfermedad que todavía no se ha diagnosticado, como un síndrome que no es una enfermedad. Pero tenemos que partir de ahí. Sí. Entonces, la conciliación sí está bien, nosotros hacemos todo por conciliar, pero es que además queremos hacer que la conciliación sea exitosa, es decir, claro, minimizar los riesgos. Y ahora mismo en este concello, con estas dimensiones que tenemos de niños, que luego Blanqui dirá todos los inscritos, sí. Bueno, pues esto supone un esfuerzo moi grande. Hablando, bueno, Blanca dixo 250 a 300 alumnos, o sexa, sí. Alumnos, bueno, nenos e nenas, sí, participantes. Exactamente, falo de alumnos polos colexios, pero participantes nesta ludoteca ou no campamento de verán, xa unha cantidade alta para poder, pois iso, atender toda a diversidade e darse conta de que, bueno, pois sí, hai necesidades especiais que ao mellor tamén dentro do concello, pois para outras cousas, como estaba falando Blanca hai un momento, pois vades a ter que contemplar xa. Sí. E iso é un gasto maior. Non? Nese sentido. Es un gasto maior, sí. Vale. Contanos, sigue contándonos, Blanca, como foi esa ludoteca de verán. Nada, a ver, agora facemos todos os anos así, levamos a unha rutina, separamos os nenos por idades, sí. O sea, de tres, bueno, dependendo do número que teñamos, se temos de 3, 30 nenos, pois xa deixamos un grupo, ademais póñenlle por grupos fresis, plátanos, mandarinas, todos vale. Van, o sea, por grupos de edades con nomes de con nomes de froitas. E é o mismo campamento, o campamento sí que é de 11 a 15 anos, es, bueno, que o nome puxéronlle Cocos, e nada, cada grupo de idade leva o seu monitor e voluntariado, tamén contamos con voluntariado. Entonces, vale. Dependendo do número de nenos, pois hai dous monitores contratados con tres ou cuatro voluntarios ou un monitor con tres ou cuatro voluntarios, dependendo do número de nenos, xogamos co persoal así. Perfecto. Vale. Esa foi a ludoteca de verán, que falábamos iso, 200, entre 200 e 300 nenos, nenos e nenas nese ludoteca de verán. No campamento de Nadal, que tendes pensado facer? A ver, imos adiantando, aínda falta un pouco, pero estades aínda, non? Sí, a ver, no Ludo Nadal ahora estamos xa contando con 100 nenos. Bueno, xa é unha cantidade tamén respetable. Sí, estamos contando con 100 nenos, temos tamén xa algún neno con necesidades especiales que tamén veñen, temos pouco persoal, entonces eso sí que temos que ir mirando a ver como vamos a facer para este ano, aínda estamos falando. Claro, estamos a facer o que facía o da corresponsabilidade. Sí. Que facía nai e que facía o pai na casa. Vale. E a verdad que nos sorprenderon algúns, eh? Sí, ás veces hai sorpresas. Sí, quedamos para ben e para mal. Sí, para ben e para mal. Había quien no se levantaba, xa. Un padre que no hacía nada e había un padre que hacía todo. O sea, que había de todo, sabes? Sí, bueno, pero moi ben, moi ben. Trabállase moito a conciliación na ludoteca, no campamento urbano, eh? Vale, como ves a situación ti? Xa que antes lle preguntábamos a Rosario, tamén queremos saber que a queda túa... moito aínda por facer. Queda camiño, non? Queda camiño. Que cousas ves ti que podamos axudar ou que se poida axudar dentro da sociedade, dentro do Concello de Verín, a mellorar? Máis actividades, máis educación, o que falaba, totalmente de acordo co que falaba Rosario. Tamén hai que contar ahora que hai axudas ahora da Xunta de Galicia tamén para estas cousas, para conciliar o bono coidado. Ben. Que a verdad que o pediron, cada vez piden moitos máis pais. Está tamén as axudas que de autónomos tamén. Sí. Hai unha axuda de autónomos para conciliar e unha axuda de bono coidado para pais e máis normales. Vale. Explicádenos un pouco máis o bono coidado, téndelo así, manexades como funciona, porque tamén sería un tema para favorecer a conciliación e a, Sí, é que e a corresponsabilidade. Pa favorecer, sí, é da Xunta de Galicia, saca xa xusto o terminar, o sea, este ano terminou a ludoteca o 5, o 7 xa temos que facer un informe que nos piden dende o Concello, é un informe que fago e que firma Rosario, sí. conforme ese neno estuvo na ludoteca de tal data a tal data, porque aí sí que lle quitan as vacacións, vale. lógicamente xa, xa. E que fixo un importe de pago de tanto. Rosario firma ese certificado e é o que teñen que entregar máis o xustificante de pago que sempre o teño eu, pero que a veces teñen os pais, máis algunha documentación que lle pidan a maiores. Que lle pidan a maiores, pero cada vez máis xente pide este tamén, este bono cuidado e o de autónomos. No. Canto reintegran, non sabes? sei se é un Lembras? 80%, non me bueno, fagas moito caso. Bueno. Un 80 ou un 60, ahora mismo non sei, pero non é o 100%. Eh. Vale, bueno, pero polo menos é unha axuda, é que é o que dicen os pais, nais. Claro, e tamén é importante dar a coñecer que hai este tipo de axudas, non? Porque ao mellor hai xente que descoñece totalmente Mira, este tema. Eu teño un grupo con todos os pais, o sea, eu estou en todos os grupos, no de fresis, arándanos, frambuesas, e cuando chega o momento, Xa que xa vais a ir, xa informo. Vale, todo o grupo, perfecto. Que saibades que vais a ir o luns 7 de setembro a Axuda tal, tal, tal. Sí que preguntan moito, dúbidas, aclarámoslle todo, pero bueno, cada vez máis xente pide e informamos desto e autónomos tamén, hai xente de autónomos que a pide tamén. Tema dos cuerpos e forzas de seguridade do Estado, tamén pídennos ese certificado, porque tamén por aí teñen o tema da conciliación e pouco máis. Bueno, pero polo menos iso, informar Sí, informamos de todo, sí, eso sí. Que é importante. Esperemos que é unha medida da Xunta de Galicia, esperemos que non a quiten. Que non a retiren. Claro, porque eso é verdad que sí, o bono cuidado está o bono cuidado. Sí. Porque axuda moito, sí. Moito. Vale, pois eu o que quería era coñecer un pouco estas actividades, non sei se tendes en mente ao mellor montar algunha cousa máis. Antes falábamos contigo, Rosario, co tema da gardería, non sei se che gustaría montar algunha cousa máis, crear algo máis neste eido, por coñecer, bueno, xa que estamos así coñecendo o que hai aquí en Verín, pois bueno. Vamos, remataríamos la legislatura hasta el 27, yo feliz de la vida, viendo en funcionamiento la guardería tan demandada, porque es verdad que la gente se tiene que desplazar pues, a las Galiñas Azules de la comarca, da contorna, ¿no? De la contorna, efectivamente, cuando Verín, pues bueno, somos un concello que tiene que pivotar todo, porque somos cabeza de comarca y bueno, somos el eje principal, porque al fin y al cabo los otros concellos son pequeños, de reducido tamaño, y es verdad que para mí sería la satisfacción ya personal ver rematada y en funcionamiento la guardería infantil. A gardería. Y que continúen as ludotecas. Sí, por favor. Vamos, que Blanqui siga aí y que hai veces que hai que darle eso, exactamente, que hai que darle un ánimo porque, bueno, lógicamente se vive en tensión. Dá claro. moito choio. Dá moito traballo. Choio, moitos problemas que hai que solucionar. Bueno, claro. De feito, este ano tuvemos un problema tamén de bullying. Vaya, bastante. Aí sí que tamén tendes que actuar, sí. Que é importante. Bastante xa vedes o que sae habitualmente. Bastante difícil, eh? Sí. Bueno, pois ese era o noso cometido neste espazo de hoxe de Ondas Mur, de dar a coñecer un pouquiño o que hai aquí no Concello de Verín, esas ludotecas, esa ansiada gardería municipal, que, a ver, como dicía este Rosario, que saia pronto, que fai falta. Darvos as grazas a Rosario Rodríguez, concelleira de Benestar Social do Concello de Verín, e a Blanca López, coordinadora das actividades de conciliación, por falar hoxe neste Ondas Mur do CIM de Verín, que nos seguimos vendo, seguimos escoitando e a ver si podemos dar novas boas prontiño, vale? Pois que sea así. Gracias, gracias a vos. A vos. Ondas Mur.